Este festival, este ano, vai dedicado á muller rural, ás madriñas, esa figura que foi a resistencia, ou significa a resistencia da muller galega, labrega ou da costa, que traballou na terra e no mar, faenando sempre arreo, xilandeiras e levando todo o peso moitas veces da economía familiar. A miña granxa o que temos é que primeiro é unha cousa real, entendes, que temos vacas e que podes compaxinar o traballo do campo pois con un festival. O 26 teremos a Sofía Espiñeira, unha nova voz en Galicia, é compositora e unha tipa moi especial, e os modernos, que bueno, xa non teño que falar dos modernos porque unha maravilla que fagan o que fan en Galicia, e despois o 27, que sería o día grande, teremos para amenizar a zona da Carballeira, teremos as pandereteiras boubas, increíbles, fermosas e maravillosas todo o que fan, e despois teremos as fillas bravas, que son, todos as conocedes como Chévere, grandes cantantes e actrices, e despois a banda das crechas. O que pretendemos precisamente é normalizar calquer forma de manifestarse afectiva ou sexualmente, e especialmente no rural, onde pode haber máis dificultades, pero ao mesmo tempo máis liberdade para vivir como cada quen quer. Empecé eu fai 16 anos, me fui ao rural, os meus pais decíanme, neniña, ten cuidado, porque claro, a túa condición sexual o mellor pode te condicionar, ¿no? Pues, do vivir no campo, que me fixera un vacío, ¿no? E esta realidade, ¿no? de presentar este festival e de facer esta festa reivindicativa pues, na miña granxa, que seña unha muller a que leve as rendas da explotación, pues é moi positivo. Se non ten desachos, levámoslos nós, arados de ferro e carros con bois. Creo que iso define exactamente o festival, o concepto do festival. Creo que non hai disculpa para non participar, para non apoiar esta causa. Creo que a todos nos beneficia esta causa, a todos nos beneficia que o rural sea aberto, sea o rural, que exista, que non se quede o que decía Lalo para as multinacionais e para unha granxa de ovos de 1000 ovos, non, que se quede para a xente que o traballou durante miles de anos e que a estrutura do rural siga viva.